É a segunda práctica do curso e a soltura vese no traballo dos alumnos. Nesta ocasión, os estudantes de segundo da Escola de Imaxe Son da Fundación TIC rodaron dúas curtametraxes. Un neno ve a chegada do seu avó a casa por primeira vez. O avó está nun estado de enfermidade bastante grave. Entón, para o neno é algo novo ver pues, tantos cables do suero, os equipamento médico que ten. E comparo sempre como se fose un extraterrestre, porque para ele é algo novo, e como se viese nunha nave espacial, que sería silla de rodas. A historia que contamos neste corto é a dunha muller chamada Sofía, que, bueno, está divorciada, pasa por diferentes situacións, ¿no? Son como pequenos sketches. Historias que lles permiten pôr en práctica os coñecementos adquiridos na aula, elevalos á realidade, unha posta en escena que reflicte o modelo educativo da Fundación TIC con formación eminentemente práctica. Aquí hai alumnos de producción e de realización, entón teñen que encargarse da parte máis práctica, non, do que é pois gravar, a iluminación, e logo, por exemplo, a parte de os alumnos de producción, o que teñen que facer é pois do decorado, do atrezo, das localizacións. Estas prácticas son superinteresantes porque vivimos nas nosas pieles o que é gravar de verdad, porque claro, si simplemente das teoría dices, bueno, gustaríame facer isto e tal, pero é que así vívelo moi real. Non sei, a min gustame moito, personalmente. Sí que me trae moito estrés, ponme super nerviosa, pero bueno, ao final penso que é super interesante. E pese a ser para moitos a súa primeira curta, todos teñen moi claro o seu papel dentro do filme. Mi función é dirigir tanto a los actores como a todo o equipo técnico para que todos cumplan su función debidamente. Está conmigo todo o rato o ayudante de dirección que hace la claqueta e apunta los planos que están bien. Logo está o director de foto que además é el que graba, opera a cámara. Como jefa de producción teño que coordinar todo, teño que decidir que fai cada persona. Bueno, básicamente é vigilar. É dicir, tedes que facer isto, isto e isto. Pero para poder levar a cabo o proxecto, tamén tiveron que realizar unha proba para elixir os actores. Fixemos un casting, bueno, a través de carteles e redes sociais. Tamén miramos castings de outros anos da Fundación. E, bueno, a través de tamén coñecidos que tiñan grupos de teatro ou así, pues, fomos buscando un pouco os perfiles que necesitábamos. A verdade, tivemos bastante sorte. Encontrámoslos no primeiro momento. Nesta cortometraxe é un avó que chega a casa. Parece ser que o neto pois leva un certo impacto psicolóxico porque é a primeira vez, diríamos, que ve unha situación deste xeito. Na historia chamome Mateo. Pois salgo en casi todas as escenas. Non todo foi doado. Os estudantes tamén tiveron que superar algunhas das probas que lles tiña preparada a rodaxe. Los problemas máis habituales son los típicos, entre comillas, de rodajes de principiantes, ¿no? Que es el hecho de que el plan de rodaje no coincida bien o que haya problemas de producción o problemas sobre todo de con los actores, a lo mejor, o que estemos grabando y tenga algún fallo técnico. Problemas siempre hay con el tema de iluminación, porque claro, grabamos por la mañana y por la tarde, entonces hay cosas que por el plan de rodaje o el plan de producción se tienen que hacer por la mañana y luego otras por la tarde porque los actores no pueden venir todos a la misma vez y no es la misma luz que hay por la mañana que por la tarde, entonces tenemos que coger pantallas. O máis complexo para mí, bueno, mayormente para todo o equipo, foi a falta de tempo, que nos vimos moi apurados tanto no momento de conseguir cousas como no momento de chegar aquí. Máis o positivo sempre pode co negativo, en este caso non foi menos. Gústame moito que, por exemplo, eu como son de producción, pois vexo que os meus compañeros traballan moi ben. Que se esmeran moito, involucranse 100%, e, bueno, de realización tamén, obviamente. Non sei, iso que máis me gusta disto, que todos nos apoiamos mutuamente, colaboramos moito. Valoro muchísimo el trabajo en equipo, como nos ayudamos los unos a los otros, como somos capaces de solventar un problema que a veces parece irremediable. Pero bueno, lo que máis valoro é el aprendizaje de un rodaje, trabajar con diferentes personas, producción, realización, actores. Non sei, é unha práctica bastante interesante. Agora só lles queda o último chanzo, a edición, polo que haberá que esperar para poder desfrutar das curtas Nuevo Ciclo e La Llegada.